O Mago Dubidoso compite por ser a mellor cinta de animación na Gala dos Goya que se celebrará o vindeiro 19 de febreiro. A longametraxe é obra dun vigués que hoxe está connosco no plató. Roque Comeselle, moi bo día, benvida. Hola, que tal? Cameselle, perdona, Cameselle. Falábamos antes de que es novo, a primeira peli de debuxos animados que sacas adiante e empezas da mellor das maneiras, non? Sí, con o mellor premio que é estar nominado a mellor película de animación nos Goya, o sea, nos premios Goya, que o tope de premios aquí en España, sí. Unha candidatura que en sí xa é un premio, máis alá de que haxa opcións ou non a conseguilo, que tamén podemos falar disso tamén, non? Sí, ainda que está difícil, sí que é un premio, é un empurrón á película, é unha promoción, é señal, estamos máis que contentos pola nominación e tal, que non esperábamos e que foi un pouco así, a trompicones de repente verse ali no medio, está moi ben. E como lembras ese momento en que recibe a noticia, tanto ti como a teu irmá, que é produtor desta cinta, non? Moi ben, estábamos eufóricos, estábamos, bueno, eu púsome nervioso o día anterior, dicen, e mira se nos seleccionan, entón eu estaba en Barcelona traballando, de repente chámame ás 11, díxose sobre as 11:05 do día 10 de xaneiro, bueno, comecei a saltar, a dar gritos, a xente por a rúa diciendo, pero estos tolos? Que pasa, non? Que está pasando? Que pasan con estos dos? E con que expectativas ides ir a esa gala, como a teu irmán? Imos intentar, imos a por todas. Xa que estamos, a por todas. Sí, imos tentar promocionar o máximo a película, dar a bala o máximo posible, que a xente a vexa, que tal, para intentar levar hasta o país. Vai ser difícil, pero bueno. Nada imposible, non? Nada imposible. Aproveitando que estamos vendo imaxes da peli, contanos de que vai esta historia dese pequeno mago, non? Sí, é un mago na idade media, que loita así contra que todo o mundo di, transcurrentú, e todo o mundo di que é feiticeiro, el di que só é un prestidigitador, intenta demostrarlo durante toda a película, loitando coa superstición típica da idade media, que está encarnada no obispo Swan. Como nace esta idea? Como nace esta idea? Bueno, eu o que quería era, xa hai tempo, porque está basado nun libro meu. Unha novela? Primeiro foi un guión, despois unha novela, e despois voltou a ser un guión. A idea era, eu o que quería retratar era a idade de resplandor galego, de que en Galicia era o centro do mundo, todos os camiños levaban a Galicia, pois era a época na que se construiu a Cátedra de Compostela, a de Tui, as casas de estudio, todas esas cousas, e quería refresalo nunha película, primeiro de imaxe real. Despois, como era moi caro, moi difícil de leválo a cabo, collín e fixen un libro, e gracias ao éxito do libro de Vieito Dubidoso, que está publicado por Edición Xerais, transformouse nunha película de debuxos animados. Fíxome moita gracia unhas declaracións que lín precisamente túas na prensa, que dis que a ti o que che gusta é dirixir, pero parece que estás condenado a escribir antes para despois que che dean esa oportunidade, non? Esa oportunidade, sí. Valórame moito a miña escritura, a verdad que tive moita sorte, he gañado un montón de premios, a xente recoñéceme moito de escribir, queren que seca escribendo, aínda que eu non. E nada, eu que sempre quixen de moi neno, dende os 7 ou 8 anos, primeiro fui pintor e despois dixen, eu quero ser director de cine. E tamén dicías que che pareceu difícil levar esa idea inicial que escribes á pantalla, non? E eu pregúntome, non debería ser máis doado, xa que a idea é túa, ti escribiche inicialmente, despois plasmala en imaxes? Bueno, foi unha adaptación, cando púxome a escribir de novo o guión, xa pensando nos debuxos animados, o máis difícil foi o longo que era a historia. Entonces, tiven que dividir a película. O difícil foi saber onde dividir, onde a película empezara e acabara, tivera unha coherencia e contara algo, non? Entón, pois máis ou menos nos 12 primeiros capítulos do que é a novela é o que aparece nesta película. Claro, polo que nos contas, hai que ter as ideas moi claras a hora de facer ese trasvase, non? Por retratarlo de alguna maneira. Pareceche difícil? Tamén son eu e discutir con un mesmo. Sí, moitas noites en vela. Algúns datos para que nos fajamos unha idea do complicado que
que foi realizar esta película, que teño aquí anotados, 115.000 debuxos feitos a man, que son unha auténtica barbaridade, 1.490 fondos e 300 persoas implicadas neste proxecto, non? Sí, foi un proxecto de moi... Tardamos 5 anos en acabalo, empezamos, bueno, tiña 25 anos, Moi noviño. Noviño, e meu irmán 23, pois tardamos 5 anos en leválo a cabo. Sí, é moi complicado porque son 24 fotogramas 24 debuxos por segundo, tes que debuxar cada xesto, cada movimento, crear da nada un mundo, uns personaxes, un tal. Ficción, barallas ficción, facer ficción en algún momento. Home, a mí gustaríame. Sen escribir encantaríame. Bueno, xa sería perfecto. Pero bueno, non, encantaríame facer ficción, pero non nos próximos proxectos parece que estou condeando aos debuxos animados. Bueno, en calquera caso, sí, en calquera caso, o presente pasa por este proxecto, unha longametraxe que se filma en galego a través dunha produtora viguesa, non? Sí, de Boura Cinema, pois levamos eso, 5 anos coa produtora, pois sí, como reivindicación o fixemos en galego, foi unha película totalmente feita en galego, por galegos, e para os galegos e para o mundo tamén, non deixamos a internacionalización, de feito temos vendida en Brasil, Portugal, Francia, tal. Viuse na Habana recentemente. Viso na Habana, que a xente encantoulle. Sí, además foi a primeira, a proba de fogo, non? De decir, ostras, que pasa con isto, a primeira exposición? Agora, sí, que van a pensar os nenos? E nada, salieron todos encantados, e de feito fixeron 2 pases máis da película despois. Eles, sabes que coidan moitos nenos, e ten un cine só pa nenos que se chama Cinecito, os nenos saían encantados. E xa para rematar, cando imos poder vela aquí nos cines? Moi pronto, supoño que despois xusto da gala ou así, máis ou menos para finais de febreiro e primeiros de marzo, para que non coincida con outras producións e que non se amontonen películas de dibuxos animados no cine, que hai para todos. Pois, Roque, moitísima sorte nesa gala. En calquera caso, disfrutade a moito, porque toda unha oportunidade para vos. Seguro que imos disfrutar. O dito, sorte.